primeiro lugar, quero transmitirlle as disculpas de Emilio Valadé, que era quen realmente tiña que estar presentando a Xosé Tubío, porque el foi un dos directores da súa tese de doutoramento e desde aquela mantivo unha relación moi directa con o que vai facer a conferencia de hoxe. Entón, por unha pequena indisposición que, bueno, non ten maior importancia, pero que, bueno, lle impide chegarse desde Lugo ata aquí, non? Entón, o primeiro lugar que me encareceu é que lles mostrarse o seu pesar de non poder estar aquí e, sobre todo, as súas disculpas. Tamén díxome que quería que dixera tamén explícitamente que é un placer ter un investigador novo e un investigador premiado. É un investigador premiado con un Premio Nacional de Investigación en Cáncer, que é a máxima distinción neste ámbito en España. Con 44 anos, ou 43, porque foi o ano pasado, non? Cando se concederon o premio, é unha honra poder compartir con el toda a súa, digamos, sabiduría. Xosé Tubío naceu en Santiago, hai 44 anos, como acabo de decir, fixo a carreira de biolóxicas, doutorouse no ano 2009, sendo un dos seus directores de tese Emilio Valadé, e despois foi xa con unha bolsa, unha importante bolsa, ao Centro de Regulación Xenómica de Barcelona, onde estivo 2 anos. E dali deu un salto que foi moi importante na súa carreira cara á Universidade de Cambridge, onde traballou 4 anos máis. E xa desde ali volveu a terra. Deu a volta, volveu a terra, pechou o circo, pero neste caso na Universidade de Vigo. E finalmente, no 2018, volve á súa cidade de orixe, de decir, a Santiago. E volve ao Instituto de Investigación CIMUS, onde este momento dirixe o grupo de xenomas e enfermedades. Nestes 10 anos, digamos, de carreira científica, porque podemos comenzar a falar de carreira científica cando rematou a súa tese, nestes 10 anos ten unha carreira xa, pode decir, casi consagrada, porque publicou artigos nas mellores revistas do mundo, Science, Nature Genetic, etc., etc. Por lo tanto, é un nome xa coñecido no mundo científico e para nós é unha sorte poder contar con el para que nos fale de un tema que para todos é importante, directa ou indirectamente. Falar do cancro é falar de algo que a todos nos preocupa, é algo que tamén a todos nos inquieta. Para ter un pouco unha idea de como entende Xosé Tubío que é para el o cancro, copio simplemente un párrafo dunha entrevista que se fixo nun xornal. Decía él: el cáncer es un conjunto de enfermedades que tienen una base genética, lo que quiere decir que son mutaciones genéticas lo que lo causan. Y nosotros, su grupo, estamos en ese primer frente de lucha, que es identificar tanto las mutaciones como los mecanismos moleculares que causan. Con esta idea, realmente seus traballos fundamentalmente están no descubrimento de novos xenes, concretamente copio do seu currículo, do cancro hematolóxico, do cancro de osos, identificación de novos mecanismos das mutacións, caracterización tamén das evolucións das metástases, é dicir, algo fundamental, algo que, ainda que pode parecer teórico, está na base do coñecemento dese mundo tremendamente complexo que é o do cancro, e o que nos importa a todos nós. Sobre esa base se poden construir toda a terapéutica, todas as medidas que con un futuro máis ou menos próximo poden ir paliando pouco a pouco este mal. Pois ben, xa, sin máis dilación, vamos a darlle a palabra a Xosé Tubío, que ademais nos vai a falar dun tema para mí sucedente de todo, porque eu, como coido que a maioría de vostedes, pensan que, ou pensábamos que o cancro non é contagioso. E agora dinos, é contagioso o cancro? Non sei, a ver o que nos di o Xosé Tubío. Bueno, pues moitas grazas, contedo aquí con nós. Bueno, moitas gracias pola presentación, moi completa.
moi técnica tamén, non? Moi técnica. A ver, realmente eu interesome polo cancro. Vou a contar unha historia un poquinho, bueno, antes de nada, gracias a todos por vir, penso aquí que hai familiares, amigos, coñecidos, compañeros de traballo, bueno, moitísimas gracias a todos por vir, por estar aquí. Algún sabedes esta historia, que porque xa contei máis dunha vez, non? Eu interesei polo cancro, realmente foi unha cuestión un pouco egoísta, porque foi por unha cuestión familiar. O sea, cando tiña 18 anos, meu avó morreu de cancro de pulmón, pero non era o meu avó, era o meu mellor amigo, porque meu avó subilouse, era estas persoas que non se querían subilar, non? Entón, el traballaba, eu sempre vin como unha persona así un poquinho sana para mí, porque non tiñamos moita interacción, pero por fin decidiu subilarse. Entón era meu mellor amigo, porque pasábamos os veráns xuntos, non? E para min non morreu solamente o meu avó, morreu o meu mellor amigo por culpa do cancro. Entonces, a min, pois, aquelo, a verdade é que foi unha cousa que me quedou aí, non? Entón, isto pasoume no momento na cal estaba estudiando biología, primeiro de biología, e comecei a interesarme por esa enfermidade, non? Nun momento, estou falando do ano 96, no cal prácticamente non se sabía nada do cancro, porque moi poucas cousas sabían, comparado co que sabemos hoxe, non? Daquela o cancro era, bueno, prácticamente sinónimo de morte, non? E hoxe en día non o é para nada, non? Porque estamos gañando a batalla ao cancro. Sabemos que somos capaces de curar máis da metade dos cancros que ocorren na actualidade, e se estima que daqui a 15 anos, pois probablemente somos capaces de curar en torno a un 70%, non? Co cual estamos ganando a batalla ao cancro. O cancro non é xa sinónimo de morte, pero o cancro é unha enfermidade que hoxe en día ainda sigue facendo moitos estragos, O sea, eu, pois este ano entereime de que dúas persoas moi queridas para mí, moi xóvenes os dous, teñen cancro. O sea, eu teño 44 anos, o meu peluquero, ainda que parezca mentira, tamén o meu peluquero, o meu peluquero foi diagnosticado de cancro con 46. Un cancro, ademais, moi complicado, está ahora mesmo nesa loita, é unha das mellores amigas miñas coñecidas, pois acaba de ser diagnosticado de cancro de pulmón con 45 anos. Entón, é unha enfermidade, como diría eu, un dos peores enemigos que temos, non? Porque destroza as familias e realmente rompe as vidas da xente, non? É unha auténtica pandemia que existe hoxe en día. Os que máis, os que menos, todos tivestes seguramente algún coñecido, ou se non os sufristedes en carnes propias, non? Que hai algún exemplo, algún coñecido meu que sei que está sufrindo agora. Cando me preguntan por que me dedico ao cancro, por que me dedico á investigación, mellor dito, á ciencia en general. Comentaba outro día, tuve unha ocasión, esta mesma semana pasada, non? Me preguntaban nunha entrevista que por que me dedicaba a isto da ciencia, non? Eu adicome a isto da ciencia porque penso que ser científico é unha oportunidade extraordinaria para mellorar este mundo, non? E sobre todo facer ciencia darlle esperanza a moita xente, non? E por iso me dedico a isto de ser científico, non? E sobre todo por iso me dedico a isto do cancro. Podía me dedicar a outra cousa, pero o fago pois porque penso que unha das peores enfermidades que hai agora mesmo as que todos vamos a chegar tarde ou temprano. Por qué? Porque o cancro é algo que está moi asociado ao envellecemento da población. É dicir, canto maiores nos facemos, maior a probabilidade de ter cancro, simplemente porque o cancro é a consecuencia, como ben comentabas antes, é unha enfermidade genética, pero é a consecuencia de que nos facemos maiores, de que as nosas células van acumulando pois cambios, mutacións que les chamamos, non? Simplemente porque nos facemos maiores. Entón é algo que todos vamos a chegar. Hoxe en día, se pudiéramos vivir infinitamente, ¿no? Todos chegaríamos a ter cancro. Hoxe en día, as estimas son de que unha de cada 3 persoas van a ter cancro. Unha de cada 3, ¿no? Entón, unha das miñas, maiores inquietudes por motivacións para poder vencer isto do cancro é intentar cambiar esa estadística, ¿no? E que en algún momento, pois, o ter cancro, aínda que sexa algo que
todos, tarde o temprano, tenemos que padecer, pois que é algo que podamos podamos de alguna maneira pois facer menos frecuente ou cando menos pois facer unha enfermedade crónica e que ninguén morra de cancro, sino que morra de calquera outra cosa, ¿no? Ese é un pouco o concepto da investigación sobre cancro hoxe en día, non tanto curalo, sino facelo crónico, ¿no? Porque non é doado de curar o cancro. Bueno, dito isto, digamos, a realidade é moi esperanzadora, porque, como digo, ya estamos ganando a batalla ao cancro, somos capaces de curar un 57% de todos os tumores, e as expectativas son moi positivas, de acordo? De aquí a 15 anos seremos capaces seguramente de curar un 70, se non máis, vale? Bueno, entonces, digamos, un aspecto positivo, ¿no? da investigación sobre cancro. E hoxe, pois, vos veño a falar de algo un poquinho diferente, ¿no? É dicir, isto non pretende ser unha charla técnica para que explicarvos o que é o cancro, ¿no? Isto podes encontrar en moitas partes, podes encontrar en manuais, podes encontrar en internet, o que é o cancro podedelo ver en moitos sitios, pero os que non sepades o que é o cancro é unha enfermidade que basicamente no que consiste é na multiplicación descontrolada das células do noso corpo. É dicir, isto é algo que ocurre durante o desenvolvemento embrionario, cando estamos dentro da barriga da nosa nai, ¿no? Mentre estamos desenvolvéndonos para ser un feto, ¿no? Para ser un bebé, digamos, pois aí hai un desenvolvemento na que as células se van multiplicando, pero eso faise de unha maneira máis ou menos ordenada, ¿no? Ordenada, no tempo e no espacio. Pero o cancro é unha multiplicación, digamos, desordenada, en canto a que as células proliferan, se multiplican dunha forma, pois eso, sin control, ata que acaban proliferando tanto, acaban multiplicando tanto, que acaban invadindo os tecidos que hai circundantes, ¿no? E acaban provocando, pois, fallos no funcionamento dos órganos, ¿no? Eso é o cancro, ¿no? E o que hai que intentar é, pois, temos tres formas de loitar contra o cancro hoxe en día, ¿no? Unha é a máis sincera de todo, que é a prevención. A prevención, esa é a máis importante. É dicir, hai que intentar evitar o cancro. Eso como se fai? Pois fixadeos, unha das formas máis sinceras de poder evitar o cancro é deixar de fumar. Por qué? Porque o tabaco está moi íntimamente relacionado co cancro. Fixadevos, cando o tabaco se mascaba, o tabaco, eso provocaba cancro de boca. Cando hubo un momento tamén que a moda era esnifar tabaco, esnifabas, e provocaba cancro de nariz. Cando a moda a principios do século era do século XX, era fumar en pipa, provocaba cancro de labio. E cando a moda pasou a fumar en cigarrillo, o tabaco, pois, provocaba cancro de pulmón. E máis, o cancro de pulmón era moi frecuente nos homes, pero así que as mulleres empezaron a fumar, agora o que estamos vendo é un incremento brutal na incidencia, nos últimos anos, na incidencia de cancro de pulmón nas mulleres, ¿no? Entón, o cancro de pulmón é consecuencia en gran parte do tabaco, é unha forma de poder prevenir o cancro de pulmón e o cancro en general, porque o cancro de pulmón é un dos cancros máis frecuentes que temos hoxe en día en Occidente, pois é ese, o deixar de fumar, ¿no? Hai outras formas de prever o cancro, de prevenir o cancro, hai outras, ¿no? Por exemplo, hai que, pois evitar tomar o sol, ¿no? De forma exagerada, porque provoca cancro de pel, eso sabes perfectamente. Hai outras medidas. Tamén, por exemplo, ter un cuidado da saúde sexual, por exemplo, porque hai cancros que se transmiten por virus, que a súa vez se transmiten nas relacións sexuales. Por exemplo, o virus do papiloma humano, para o cual afortunadamente hai vacina. Entón, que hai unha serie de formas que temos para poder evitar o cancro, para poder prevenirlo, ¿no? Entón é moi importante, pois levar unha vida o máis saludable posible, ¿no? Evitar fumar, por exemplo, evitar tomar o sol nas horas centrais do día, cuidar as relacións sexuais, cuidar a alimentación, non abusar dos embutidos, das carnes vermellas, porque sabe que están relacionadas con cancro de colon, facer exercicio. Entón, a prevención a primeiro. A segunda cousa importante
é o diagnóstico temperado. É dicir, canto antes diagnosticamos un cancro, máis fácil vai ser de curar. Hoxe en día, incluso estamos intentando adiantarnos moitos anos antes a que o cancro apareza. Isto é posible porque se sabe que as primeiras mutacións genéticas que causan un cancro ocorren 20-30 anos antes de que o cancro sea diagnosticado. Entón, a cuestión, estamos moi enfocados agora a intentar adiantar ese diagnóstico de cancro antes de que sea cancro en realidade. Poder diagnosticar unha célula tumoral antes de que se diagnostique o cancro en sí mesmo, ¿no? E como podemos facer eso? Bueno, é dicir, está o mellor a revolución está por vir, porque nos próximos anos vai haber moita revolución neste sentido, ¿no? Pero agora mesmo que podemos facer é, pois, típico, pois, ir ao dermatólogo, pois para que nos mire esos lunares que temos, que tal, ¿no? Facer unha colonoscopia, sobre todo aqueles que tiveron risco de, bueno, ten maior risco de ter cancro de colon, porque ao mellor tiveron, bueno, pois os seus familiares que tiveron este tipo de cancro, pois hai un cribado de cancro de colon, hai que ir simplemente a facer unha colonoscopia cada 2-3 anos o que sexa, ¿no? Tamén pois as mamografías para o cancro de mama, ¿no? Que a veces, bueno, pues, mala suerte non se diagnostican aceitadamente, pero as mamografías está demostrado que é unha forma moi eficiente de prever evitar o cancro de colon de mama porque se detectan, ¿no? Se detecta o cancro nos seus inicios. Pois isto é o diagnóstico temperado. Neste caso, o cancro, canto antes, é mellor, de acordo? Para poderlo curar con cirugía ou con que seja. Esa última barreira que nos queda para curar o cancro son os tratamentos. Cada vez se están desenvolvendo moitos máis tratamentos e mellores. Agora hai unha revolución absoluta coa inmunoterapia, ¿no? Todos estes tratamentos nos cales se intenta que sean, digamos, o propio organismo ou os anticorpos específicos contra as células do cancro que podan vencer ese cancro. O sea, hai tratamentos cada vez novos que dan moita esperanza. Están agora por vir tamén, pues, toda esta generación, como digo, de tratamentos inmunoterápicos que seguramente van a dar moito que falar nos próximos anos, se van a curar a moita xente, pero non podemos esperar a que a ciencia nos cure. O que quero decir é que antes de aplicar os tratamentos, como decía, hai outras duas formas de evitar o cancro, que son a prevención e o diagnóstico temperado, de acordo? E se todos seguimos as medidas de prevención, e se todos facemos unhas medidas de diagnóstico temperado, con eso seguramente teremos vencido o cancro, seremos, bueno, pues capaces de ganarlle moito máis a carreira ao cancro, non? Eso se trata. Bueno, comenzábamos antes dicindo que hoxe non vos vou a falar desto, hoxe vamos a falar de un tipo de cancros moi especial, que son os cancros contagiosos, ¿no? Vamos a empezar con esta pregunta que comentabas tú, ¿no? Pódense transmitir os cancros, pódense contagiar os cancros, ¿no? Pois eso vos vou a falar hoxe. É un tema que me interesou moito, porque cando estuve en Inglaterra tive unha ocasión xa coincidín con unha investigadora fabulosa que se chama Elizabeth Marchinson, que é especialista en isto que vou a falar hoxe, en cancros transmisibles. Entón, ela foi compañera miña cando estaba facendo a miña investigación postdoctoral. Fixémonos amigos. Cando ela se independizou, que fixo antes que a min, un ano ou así antes que a min, díxome: oye, por que non te ves comigo e nos vamos a montar o laboratorio? Dixemos: veña, que aventura máis interesante, veña, vamos. E aí fui con ela, ¿no? Deixei todo o que tiña ali en Cambridge, fume con ela á Universidade de Cambridge, ese o instituto onde estaba, para axudarlle a montar e a verdade é que me abriu unha realidade, todas estas cancros transmisibles que vou a falar hoxe, que deu moito de sí, porque foi unha das investigacións principais miñas durante os últimos 6 anos, ¿no? De acordo? Eso vou a falar. Vou a levantar, se non vos importa, de acordo? Para... Isto está encendido xa, sí, ¿no? Sí ou non? Veidese. Bueno, pois imos a empezar con este bichiño que vedes aquí, con esta boca tan grande, estas orellas, esta marca tan peculiar aquí no pescozo. Este é unha especie de mamífero que se chama demo de Tasmania, que os que non o coñezades seguramente os podes soar máis estes dibujos animados que hubo hasta non hai moito tempo. Se dades conta un que lle chamaban demo de Tasmania, un que era, vos conta, non? Chamabanlle Tash ou algo así, bueno,
estuve durante moitos anos, máis de 30 anos, recordo de pequeno, leva 40 anos ou máis na televisión. Bueno, pois o demo de Tasmania é un mamífero marsupial. Os marsupiales son esos que teñen marsupio, como os canguros, que levan os bebés no peto, das vos conta, non? Pois é un mamífero carnívoro, ten unhas mandíbulas moi poderosas, non? Moi fortes. É un mamífero moi especial porque é un mamífero endémico desta illa que vedes aquí, que é a illa de Tasmania, que se encontra no sur do continente, o sur do continente australiano. É unha illa moi pequeniña, é 3 veces o tamaño de Galicia aproximadamente, algo menos de 3 veces o tamaño de Galicia. Pois aquí é onde hoxe en día podemos atopar este demo de Tasmania, ¿no? É un endémico. Por que le chaman demo de Tasmania? Bueno, porque os primeiros colonizadores británicos que chegaron a isla de Tasmania, polas noites escuitaban uns perros, no, que lles daban, realmente asustábamos moito, e os ollos dos demos de Tasmania, cando os alumbras con luz pola noite, tamén pois teñen ese brillo que teñen pois os dos gatos e tal, ¿no? Entón, digamos que o conxunto das cousas dese ruido que emitían cos ollos e tal, pois deu lugar a este nome, demos de Tasmania, ¿no? Teñen un comportamento moi territorial, son animais que pois non sei se temos audio, porque teño aquí un vídeo, temos audio? No, pero vamos a ver, será unha pena que non has audio, a ver se hai sorte. E como poño o vídeo, ver? Non se ve, pero bueno, podese ver. Está un pouco, no está inclinada a cámara, pero aí vedes a dos demos de Tasmania que están pelesando, ¿no? Vedes ese comportamento territorial que teñen, abren esas mandíbulas, moitas veces acaban mordéndose uns aos outros, ¿no? Son como cans peleándose, pero cunhas mandíbulas moi fortes, ¿no? Entón, vos estaréis preguntando, que ten isto que ver co cancro? Bueno, pois ten moito que ver. Fixadevos, no ano 96, en 1996, un fotógrafo australiano, un fotógrafo naturalista, no oeste de Tasmania sacou estas fotografías, no noroeste de Tasmania sacou estas fotografías. O que vedes son dous exemplares, bueno, este caso é o mesmo exemplar, ¿no? Ves un demo de Tasmania que ten todos estes crecementos que vedes aquí anormais, ¿no? Bueno, pois védelos, ¿no? Estos son tumores, son tumores, e non estaban solamente presentes en este animal, estaban presentes en varios animales da mesma, digamos, manada, por decir algo, non sei se é manada ou non, pero digamos que estos viven en grupos de familias e tal, e todos eles estaban afectados por este tipo de tumoracións, de sarcomas que salían bueno, pois moitas veces dentro da boca e outras veces ao redor da boca, ¿no? O sorprendente foi que desde este avistamento que foi aquí neste monte de aquí, no Monte William, que fixo este fotógrafo no ano 96, pois pouco a pouco viuse como todos os demos de Tasmania, da illa de Tasmania, comezaron a ter estes tumores. E vedes, aquí, pois no ano 2003, pois a maioría dos demos de Tasmania que había nesta rexión estaban afectados por esta doenza, ¿no? No 2005, pois xa a liña estaba aquí, xa todos estes estaban afectados. No 2007, aquí. Ata que no 2015, pois todos os demos desde oeste hasta este estaban afectados por estes tumores. Pois claro, cal era a causa desto? Un pouco raro, ¿no? Como un cancro, de repente, podía afectar a todos os animais. Entón, bueno, isto, o primeiro que se pensou é será algo vírico, ¿no? Hai cancros que son transmitidos por virus, vos dicía antes, ¿no? Pois é algo vírico, un virus que se transmite e que causa estes cancros nos demos de Tasmania, ¿no? E bueno, esta foi unha hipótese que estuvo sobre a mesa moito tempo, pero a realidade é que o que está pasando aquí é que estes cancros non son transmitidos por virus, estes cancros son transmitidos polos propios demos cando pelexan, cando se morden uns aos outros, transmitense o cancro de uns aos outros, ¿no? Entón, fixadevos, a cuestión é que nun tempo, digamos, cero, tedes todos estes individuos dunha población de demos de Tasmania. Transcurrido un tempo, pois aparece este animal de aquí que ten un tumor, de acordo? Bueno, pasa o tempo
pasa o tempo e... Epa, que pasa? Perdón. Este individuo contagia a estes outros. Tal maneira que cando este individuo morre, na poboación o que queda, vale, na poboación que queda son estes outros individuos con ese tumor que en realidade veñen deste animal, pero este animal xa non existe. É dicir, é un cancro que pode sobrevivir máis alá da vida do individuo onde se generou. Tal vez vos de conta o que vos quero dicir, non? É un cancro que se pode transmitir por tempos. Bueno, pues esto é o que está pasando en realidade. Como se averiguou isto? Vamos a meter un pouco de tecnicismo, creo que o único tecnicismo que hai en toda... Pero mira, xa, o noso material xenético pode se ver, o noso dos de Tasmania, pode se ver dunha maneira moi sencilla, analizando a estrutura dos cromosomas. Os cromosomas son, o material xenético organízase en cromosomas, de acordo? Entón, se te colles as células normais de onde mo Tasmania, e analizas os cromosomas, o que te atopas son estes. Cromosoma 1, 2, 3, 4, 5, 6... Estes 7 cromosomas, vale? Atopaste. Cada cromosoma, ti tes 2 de cada tipo. Un que é do teu pai, outro que é da tua nai, de acordo? Entón, aquí tes 7 pares de cromosomas. Este é o tecido normal. Cando se analiza por citogenética, unha técnica que se chama así, para analizar, cando se analiza o carotipo, e cando se analiza o complemento cromosómico do tumor, atopouse este outro. Vale, pois digamos que estes cromosomas están aquí, pero logo hai como cromosomas extra que non estaban nos tecidos normais. Isto é normal, vale? Unha célula tumoral ten uns cromosomas moi diferentes aos células normais. Isto pasa tamén en humanos. Se vos colledes un cancro de pel, por exemplo, e analizades os seus cromosomas, os cromosomas teñen anomalías, son anormales, e son moi diferentes do carotipo normal, digamos, do que esperas para un cromosoma, para os cromosomas normais, de acordo? Entón, isto non é raro. O raro foi o seguinte: cando colleron en outros individuos da poboación, outros individuos, cando colleron estes tumores e analizaron os escarotipos, veron que eran idénticos entre sí, todos eles. É dicir, os tumores de diferentes individuos tiñan exactamente a mesma configuración xenética. Isto solamente había unha explicación, é que o tumor é o mesmo. É dicir, todos estes tumores que hai en diferentes individuos procedían de un individuo anterior que seguramente desapareceu e surdiron en él, ¿no? De tal maneira que é o propio tumor o que está sendo infectado. É dicir, aquí non hai virus de por medio que están provocando a infección. Son as propias células do tumor que se están transmitindo de un individuo a outro. Están provocando esos tumores. De acordo? Entón, non sei polo que vos comentaba antes, o individuo original que deu lugar a estes tumores seguramente estímase que tiña 40 anos. É dicir, que hai 40 anos, hai agora 40 anos que surdiu por primeira vez este tumor, e hoxe en día a inmensa maioría dos demos de Tasmania teñen ese tumor, o sea, teñen un tumor que procede de células que se originaron nun animal que morreu xa hai 40 anos. Cuidado. Claro, isto rompeu todos os esquemas que se sabían dos cancros, porque na vida hubiéramos pensado que os cancros se poderan transmitir, se poderan contagiar como se fora calquera outra enfermidade contagiosa, ¿no? E aquí o primeiro exemplo, ¿no? Eu tuve o honor de participar nun descubrimento destes con Elizabeth Marchinson, con esta colaboradora miña que estuda os demos de Tasmania en Cambridge. Este é un animal que nos enviaron de Tasmania, que chamaron Red Velvet. Chamaron Red Velvet porque debe ser algo así como velvet abanico, así, no, abanico vermello debe ser. Bueno, porque ten esa forma de abanico, pero realmente chamaron Red Velvet porque se atopou enfrente a un local, a un restaurante que se chamaba Red Velvet, ¿no? Chamaron ya así. Bueno, pois fixadevos o tumor que teña este animal, ¿no? Pois apareceu nunha zona de Tasmania, nesta zona de aquí, no sureste de Tasmania, e ao mesmo tempo empezaron nunha zona que habitualmente estaba libre de tumores, non había, pero de repente apareceu ese, e ao pouco tempo empezaron a aparecer outros tumores máis, non? Pero cando se analizou o tumor deste animal, o que se viu foi que cando se viu o carotipo, fixadevos, se colleu o tumor e se fixo o mesmo que vos dixen antes, estudaron os cromosomas, non? Pois viuse que os cromosomas novamente era diferente o do tecido normal, pero era diferente tamén o do tumor que se coñecía ata o momento.
Digo, bueno, isto volvía a romper os esquemas todos, porque o que esperábase que era un tumor transmisible dos que se atoparon a toda agora, ¿no? Pero desta vez a configuración xenética era diferente do que se esperaba, ¿no? Dos tumores. Bueno, nese momento recordo cando pasou isto que nos quedamos un pouco extrañados e dixemos, bueno, pois debe ser calquer outro tipo de tumor, non debe ser transmisible. Pero sorprendente foi que na mesma zona comezaron a aparecer outros individuos diferentes. Todo isto que vedes aquí son fotografías de tumores en outros animales diferentes que empezaron a aparecer nesta zona, ¿no? O chamaron Red Velvet, bueno, JV, SN, NR, bueno, apareceron outros individuos con estes tumores. E cando se analizaron os cromosomas deses novos tumores, víronse que todos eran exactamente iguales entre sí, eran diferentes a o primeiro caso que se atopou, o primeiro tumor, ¿no? Que se atopou. Entón, isto solamente pode significar unha cousa. Estamos identificando un novo cancro transmisible en Demos de Tasmania que non se había identificado antes, ¿no? Entón, aquí, pois, digamos que o que fixemos foi nombrar este novo tipo transmisible como tipo 2 e do tipo 1. O sea, o que pasaba que todos estes Demos de Tasmania que se descubriron aquí, que vos comenté que se descubriron agora, tiñan unha configuración xenética diferente e, ao mesmo tempo, era igual entre eles, ¿no? Entre o Red Velvet, TSV, JV, NER. Bueno, tal, isto o que mostraba non era solamente que hai mamíferos como o Demo de Tasmania que poden ter cancros que se poden contagiar, sino que o que está indicándonos é que isto pode ocurrir recurrentemente, porque aquí temos dous casos de dous cancros transmisibles independentes que apareceron independentemente, entón que é algo que pode ocurrir de forma recurrente, ¿no? Bueno, este é un tipo de cancro transmisible que foi o primeiro que digamos que se coñeceu, que se caracterizou con detenimiento, pero hai máis, eu vou a falar destes, ¿no? Bueno, este xa non é de moitas maneras, este coñecedlo, ¿no? Este un can, de acordo? Bueno, pois, os cans tamén teñen cancros transmisibles. Non sei se vedes aquí, na zona xenital, que teñen este pequeno, dades vos de conta, ¿no? Isto é un tumor. Isto é un cancro que aparece en cans. O máis sorprendente deste, bueno, hai varias cosas sorprendentes deste cancro. Este cancro transmítese durante o coito, é dicir, cando dous cans practican o coito, estánse transmitindo as células tumorais de un a outro. Vale, é un cancro que hoxe en día está distribuído por todo o mundo, o cal dá a pensar que seguramente sea un tipo de cancro moi antigo, porque se un cancro que se transmite dun individuo a outro está distribuído por todo o mundo é porque seguramente leva moitos anos transmitíndose. Bueno, pois un colega meu que non está aquí hoxe, pois temos de invitado, está en Inglaterra, en Cambridge, vino a visitarnos hoxe, vai estar 10 días, e non viu por aquí, non está. Bueno, pois dedicouse a estudar un pouco como se transmite este... Voy a quitar esto que me está dando un pouco de calor. Como se transmite este cancro, ¿no? Este cancro, como se contagia este cancro, fixadevos, este cancro, unha das conclusións que chegou é un cancro que ten máis de 6.000 anos de vida. Que vos parece? Este é un cancro que surdiu nun can cando os cans non eran cans todavía, sino que eran unha especie de lobos ou algo así, ou unha raza moi ancestral de cans. Hai máis de 6.000 anos, entre 6.000 e 10.000 anos, e desde entonces pois transmitiuse ata os nosos días e está totalmente distribuído por todo o mundo, ¿no? E vamos a contar un pouco como surdiu, como se transmitiu, ¿no? Parece ser que o primeiro can que tuvo este cancro, pois foi un can que viviu aí aproximadamente pois 8.000 anos en Eurasia, seguramente nunha zona que coincide aquí no norte de Eurasia, seguramente. Entón tuvo unha primeira introducción en Europa. E unha coisa máis alucinantes que vos quero mostrar, porque non quero entrar en tecnicismo, pero do que máis me sorprendeu é que un dos motivos polos que está distribuído por todo o mundo hoxe en día é porque durante as colonizacións, aquí vedes os dos grandes colonizadores, Cristóbal Colón, hai un portugués o que foi o primeiro en ir a... Non, Magallanes non, o que foi en primeiro en facer a ruta toda esta da... Tampouco é Vasco de Gama, pero o primeiro, o que descubriu o Brasil, que foi o descubrido do Brasil? Pedro Cabral, pode ser, Cabral. Bueno, este foi realmente o que fixo a segunda expedición, non a primeira, porque o que fixo a segunda expedición de Portugal a
bueno, que chegou a India por segunda vez, de acordo? Que o terceiro foi galego, por certo, pero bueno. Pero foi realmente o que descubriu o Brasil. Bueno, pois, fixadevos, hai 500 anos, coincidindo coas primeiras colonizacións españolas, levaron consigo cans a América que tiñan cans que estaban infectados con este tumor, ¿no? Ese tumor comenzou a distribuirse por toda América e despois foron os portugueses os que coas súas expedicións desde o Brasil de volta a Europa e despois hacia África e Asia que nos levaron este tumor pues, a outras partes do mundo, ¿no? Que vos parece? Pois un tumor que surdiu hai 8.000 anos aproximadamente e que tuvo, digamos, a súa maior explosión, digamos, esa explosión digamos, de distribución, ¿no? Como consecuencia das colonizacións en América, en África, en Asia, ¿no? Por parte dos españoles e dos portugueses, porque levaban consigo cans que estaban infectados con este tumor. Vale. Bueno, vamos a falar agora de outro tipo de cancros transmisibles que seguramente os vai sorprender un pouco máis, que no que eu estuve involucrado durante os últimos 6 anos, que son, bueno, isto intenta representar pois bivalvos, almesas ou berberechos, mexillóns, que aí vai xomar. Porque os bivalvos tamén poden desenvolver cancros transmisibles, ¿no? É un modelo moi interesante que foi o que máis estamos estudando no laboratorio últimamente. Entón, estes bivalvos están no auga. Vamos a quitarlle, se vos parece, vamos a quitarlle esta concha para que podades ver o que está pasando dentro, ¿no? Claro, quitamos a concha, e realmente isto que é o corpo do animal. Isto que tenta representar son células tumorais, vale? Os bivalvos, igual que os cans, igual que os temos de Tasmania, igual que nós, os humanos, poden ter cancro. Moitas especies de animais poden ter cancro, de acordo? E os bivalvos non se salvan, tamén teñen cancro. En este caso, o cancro que teñen é unha leucemia. Sabes? A leucemia é un cancro do sangue. É un cancro das células dos leucocitos, das células blancas do sangue que proliferan de unha maneira normal. E bueno, pues igual que nós, os humanos, temos leucemia, os bivalvos poden ter tamén leucemia. Pero aquí pasa unha cosa moi curiosa. É que estas células leucémicas, estas células tumorais, poden escapar do animal. Poden sair. Sabes, pero os bivalvos teñen un sistema circulatorio aberto. Bueno, entonces, eso, en un momento dado, pues digamos que están en contacto co auga, entonces, elas poden sair. Entón, o que pasa é que estas células saen ao auga, poden vivir no mar durante un tempo indeterminado, igual semanas. As células, imaginaos, as células tumorais salen ao mar. Entonces, conta que os estou contando, vale? O sea, isto é verdade, non estou inventando, ni... As células tumorais poden sair ao mar e poden pulular por aí, por agua mariña, ata que encontran un novo animal que, como son filtradores, están seguido filtrando agua, pois eso volve a entrar e desenvolve cancro no novo animal. Bueno, pois nós estamos estudando estes cancros en berberechos, sabemos que teñen miles de anos, son cancros que surgiron hai miles de anos, seguramente decenas de miles de anos, seguramente ese é o cancro máis antigo que existe, pero non vou falar o estudo de berberechos porque eso necesitaría unha historia aparte, tampouco son eu o que debería contar esta historia, porque hai unha doutoranda que fixo a tese comigo, que seguramente o contará moito medio que a min. Vamos a falar de outro traballo que a min ainda me parece máis alucinante. Fixadevos ata onde poden chegar estes cancros en bivalvos. Bueno, non vos vou adiantar acontecementos, vamos a contar. Fixadevos, isto é un tipo de almesa que se chama carneiro. Vale, igual non estades moi acostumbrados a velo, pero teñen unha superficie así moi rugosa, suele ser grandes, igual deste tamaño, así. Aquí en Galicia non teñen moita aceptación, pero en outras partes, en Francia e tal, pois son unha delicatessen destas, non? Que comen. Bueno, pois, nós durante un tempo dedicámonos, aparte de estudar o berberecho, dedicámonos a ver se existían estes cancros que se podían contagiar en outras especies de bivalvos. E collemos os carneiros estos, e pusémonos a mirar, que miramos? Pois miramos que facemos é que os pinchamos, facemoslle un pequeno na cuncha facemoslle un pequeno canal, no? Con a limámoslo un poquinho sen facerlle dano, e metémoslle unha seringuilla, pinchámoslle un músculo que teñen por aquí, os músculos que teñen os mexillóns que amarran as dúas valvas, sabes, non? Pois eso, pinchamos aí, porque por aí pasa moito sangue, non é sangue o que teñen os bivalvos, chamase hemolinfa, pero bueno. Entón, este líquido que vedes aquí é o sangue do animal que estamos quitando. Entón, depois vemos o microscopio, que pasa, non? E nos atopamos, pois todo o que vedes aquí son células tumorais, todo isto. As células grandes que vedes, de tamaño así máis grande, tal, todo isto son células tumorais do sangue. É unha leucemia
que detectamos en carneiro por primeira vez, aquí vos la ves medio, isto é unha branquia, ¿no? O sea, esa leucemia está incluso infectando os propios tecidos do animal. A branquia, que por onde respiran, pois está totalmente ateigada de... Claro, estas células máis grandes que vedes son as células blancas, tumorais. Sin embargo, vedes aquí estas que son máis pequenas, a ver si... Pois, por exemplo, eu que tampouco son moi experto en isto, porque isto, para isto temos patólogos no laboratorio. Pero vedes que hai unhas células máis grandes e outras que son máis pequenas, vedelas, non? Pois as pequenas, digamos, que son as células sanguíneas normais, e as grandes son as células sanguíneas tumorais. Vedes, está ateigada de células tumorais. Entón, estamos encontrando unha leucemia que está afectando o carneiro. Vale, ata aquí todo ben, non? Porque dicimos, bueno, entón, a seguinte pregunta foi, será transmisible, será contagiosa, será unha leucemia que podamos... Necesitamos análisis genéticos. Ui, que mal se ve esto, a ver que pasa. Bueno, o sorprendente foi que estas células tumores que vedes aquí non eran de carneiro, eran de outra especie distinta, además. O que era da chirla. Bueno, isto pertenece a unha chirla, parece mellor na pantalla que aquí. A foto ten moi mala calidade. Pero o que está pasando aquí é que a chirla hai miles de anos desenvolveu un tumor, unha leucemia que saiu ao mar, infectou o carneiro, que é outra especie da mesa totalmente distinta, de maneira que hoxe en día non atopamos ese tumor contagioso, non o atopamos na chirla, pero atomámoslo no carneiro. Que vos parece? Bueno, pois eso é o que pasa, ¿no? É un tumor, é un cancro que se transmite entre especies. O sea, xa non é solamente que un cancro se poda transmitir, sino que se pode transmitir entre especies diferentes. Isto non é algo esporádico, é algo totalmente establecido na naturaleza e que nos describímoslo en esta especie de almesa, estas dúas especies de almesa, no carneiro e na chirla, pero isto hoxe en día sábese que pasa de forma recurrente. Atopáronse ao menos 2 casos máis de transferencia de este tipo de cancros entre especies diferentes, ¿no? Bueno, un caso realmente monstruoso, ¿no? Pero a gran pregunta que vos estaréis preguntando é, ¿no? Vou mirar ahora porque igual me estou pasando de hora. Pero a gran pregunta, onde vai estar, madre mía? Xa termino. A gran pregunta é, que vos estaréis preguntando é, ¿esto está pasando en humanos? No. Bueno, no, a ti, esa pregúntame despois se queredes, se transmite de bivalvos a humanos, pregúntame despois, pero o que vos podo dicir, hai cancros transmisibles nos demos de desmaño, hai cancros transmisibles en cans, hai cancros transmisibles en bivalvos. Pregunta lógica é, hai cancros transmisibles contagiosos en humanos? Que se os hai, eu quero escapar disso, non? Bueno, pois as primeiras referencias de que isto realmente pode ocurrir son dos anos 50. Este médico, esta persoa que ves aquí, este é un doctor que se chama Chester Southam. Este tipo era un médico moi particular porque adicouse durante anos a coller o sangue de enfermos, de persoas enfermas que había nunha cárcel en Ohio, en Estados Unidos. O que facía é que quitaba o sangue, ¿no? O sangue destes pacientes. Para que? Para inyectar o sangue a outros pacientes. Coa idea de que? Coa idea salvaxe de intentar transmitir o cancro. Este é un experimento que se permitiu nos anos 50, que é propio dos nazis, pero realmente... bueno, pois, salvando, o sea, deixando a un lado as cuestións, pois, obviamente, éticas, ¿no? Éticas, que aquí hai moito, ¿no? E nos 50, pois, parece que non se preocupaba moito. Nunha sociedade tan avanzada como é a americana, o que pasaría en outros sitios non sabemos, non? Pois, a realidade é que conseguiu transmitir tumores, conseguiu transmitir leucemias de unhas persoas a outras. É dicir, había persoas sanas que desenvolvían cancro, desenvolvían leucemias como consecuencia de inyectarlle as células tumorais. Cos anos viuse, este experimento a verdade que foi moi útil, porque cos anos a preocupación da xente despois era que pasa coas transfusións sanguíneas? Estamos recibindo sangue todos os días de xente tal, que pasa, non? Pois houve casos, efectivamente, os cancros, leucemias sobre todo, e linfomas, que son outro tipo de tumores do sangue, podense transmitir durante as transfusións sanguíneas. O
Hoxe en día eso non pasa, ou non debería pasar, porque os controles son moito máis exhaustivos do que eran hai 40, 50 anos. Pero isto pasaba antes. Igual que se transmitía a hepatitis, ¿no? Porque se transmitía o virus tal, pois se transmitían células tumorais que acababan desenvolvendo tumores nos doentes, nos pacientes. Sobre todo, isto ocurría en pacientes que eran inmunodeprimidos, ¿no? Pois pacientes, por exemplo, con SIDA, tal, que teñen un sistema inmunolóxico deprimido. Estos son eu. Pensaba que sí, porque soa igual. De acordo, pois bueno, un tema a ter en conta. A seguinte pregunta é: se isto pasa con outras fosas sanguíneas, tamén pasa co doazón de órganos, ¿no? Pois sí, tamén pasa co doazón de órganos, ¿no? Hai casos descritos de pacientes que recibiron un fígado de outro donante. Ese fígado, polo que fora, pois tiña un tumor, non o sabían, métenche eso dentro. Obviamente, se te meten un fígado de outra persoa, teñenche que inmunodeprimir, porque senón non soportas ese fígado. E que pasaba? Pois que había casos de xente que desenvolvía cancro, metástasis, de feito metastatizaba ese tumor de fígado, metastatizaba no corpo da persoa porque viña xa no fígado que recibía. Entón, bueno, pois, como vedes, os cancros transmisibles tamén poden ocurrir en humanos, pero hai unha diferencia con animais. Se vos dades de conta, os casos que vos comentei en animais son casos ben establecidos, ¿no? Estos son casos esporádicos, que se alguén inyectou sangue a non sei quen, que se recibiu unha transfusión, que se recibiu un órgano, pero non hai unha cosa establecida de alguén que estornuda e que eso transmite o cancro, tal. Vale. Ben, eso ata non fai moito, ¿no? Porque a realidade é que sí, hai cancros deste tipo, ¿no? É algo que está comenzando a estudar e que está empezando a coñecer agora, ¿no? Antes que vos comente este caso, antes de ir ao que eu considero probablemente o máis especial, ¿no? Este é o caso dun paciente, dun doente, creo recordar que era americano, de Centroamérica, que que se identificaron todo aquí veces os pulmóns. Eu non son especialista en interpretar radiografías, pero basicamente en consulto con esta outra imaxen, vedes todos estes nódulos que hai aquí, ¿no? Bueno, aquí tamén se aprecian nódulos. Era un pulmón que estaba cheo de tumores. Unha metástase, ¿no? Nos pulmóns. Pero cando analizaron por histoloxía, cando os médicos, os especialistas, analizaron por histoloxía, biopsiaron ese tumor, obviamente, estes tumores, e analizaron por histoloxía estes tumores, viron que as células eran como un pouco raras, ¿no? Isto non nos encaixa con nada, ¿no? Non parece nin que sea unha metástasis que veña do fígado, non sabían moi ben o que era. Entón, se pudese facer unha proba de ADN, ¿no? Colleron o tumor, obtuveron un ADN, o material xenético deses tumores, e fixeron unha proba moi sencilla. Vamos a ver de onde ven isto, que é isto e tal. Bueno, pois, resulta que non era humano. Non era humano. O ADN, o material xenético que tomaron deses tumores, pertenecía a un parásito que é un cestodo. Isto é un gusano plano, destos que, bueno, unha especie de parásito, vale? Para que me entendades. Que é moi común aparecer en zonas insalubres, que onde hai pouca limpieza, tal. Bueno, pois o que debo pasar é que este paciente de Centroamérica, pois seguramente, pois o mellor vivía nunha zona moi insalubre, o mellor estaba en contacto con heces, con tal, por lo que fora, ¿no? Nunha zona donde abundan estes parásitos, debeu tomar eses parásitos. E que vos dicen ao principio? Que todos os animais desenvolven cancro, non? Vos dicen, todos, os insectos desenvolven cancro, os demos de Tasmania desenvolven cancro, os cánceres, bueno, pois, estes parásitos, os cestodos tamén desenvolven cancro. Que pasou? Coa mala suerte de que as células tumorais do cancro que desenvolveron estes parásitos metastatizaron, provocaron metástasis no corpo da persoa que portaba este parásito. Obviamente, esta era unha persoa que tiña SIDA, unha persoa inmunodeprimida, e, por tanto, isto podía ocurrir con máis facilidade. Pero, aí o tedes. Eu penso que é un dos casos máis asombrosos de cancros contagiosos que se coñecen, ¿no? A gran pregunta agora é saber cantos casos desos hai por aí diariamente, porque seguramente se isto ocurriu unha vez,
é algo que ocurre de unha maneira máis ou menos frecuente en según que zonas, ¿no? De acordo? Bueno, pero quero rematar a charla co caso que a mí me parece máis espectacular, ¿no? Que é polo cal justifica porque temos, mira, eu estou nun centro, chamase CIMOS, Centro de Investigación en Enfermedades, ten un nome moi longo, Centro de Investigación en Enfermedades, Medicina Molecular e Enfermedades Crónicas. Medicina Molecular, é un nome tan largo que nunca me acordo. E a mí moitas veces, así entre colegas, se riron de mí, colegas, ¿no? Porque me dicen, ti que estás estudando os berberechos e tal? Bueno, estou estudando nun centro de investigación biomédica, que supón que tens que estudar humanos, estuve estudando berberechos, ¿no? Durante moito tempo, ahora eso, ¿no? Pero dixeronme, que faz todo eso tal, ¿no? E dicíalles, oye, porque esto algún día seguramente que se pode aplicar a... Oye, un dos maiores descubrimentos, dos grandes descubrimentos que hubo en biomedicina, fixaronse en moscas e fixaronse, quer decir, por que non iba a encontrar en un berberecho algo, no, que realmente pudiera servir para curar o cancro, ou polo menos para comprender un pouco mellor o cancro? E ríanse de mí, por qué? Porque non existían cancros transmisibles contagiosos coñecidos en humanos, non se coñecían. Pero o ano pasado, e por iso digo, nunca se pode falar antes de tempo. O ano pasado, seguramente vos sabedes, porque vos chegou algún caso, alguén vos comentou, non vos pareceu chocante, raro, que hai nenos pequenos, nenos con 4 anos, con 3, 4 anos, 5 anos, que desenvolven cancro de pulmón? Non tedes, bueno, os que máis ou que menos seguro que sabedes de casos de nenos pequenos de 4 anos que teñen cancro de pulmón. Bueno, isto é relativamente frecuente, isto pasa, eu coñecí un caso, sí. Bueno, como é posible que un neno tan pequeno teña cancro de pulmón? Porque sí que hai cancros que son comunes en nenos, hai globlastomas e tal, tumores cerebrais, tal, que son frecuentes, pero cancro de pulmón, bueno, pois resulta que o que está pasando en unha gran proporción deses casos de nenos pequenos que teñen cancro de pulmón é isto. O que pasa é que as nais teñan cancro de cérvix, cancro de colo de útero. O que pasaba é que durante o parto, cando o neno pasa polo canal do parto e abre a boca e tal, entran as células tumorais que desenvolven, ao cabo de 4 anos tal, acaban desenvolvendo cancro nos nenos. Que vos parece? Isto é un cancro transmisible, que isto non é esporádico, isto é algo real e que está pasando e que é moi común. É moito máis común do que pensades. Isto descubriuse o ano pasado, unha das revistas máis importantes, no? New England Journal of Medicine, digamos, a revista máis importante de investigación biomédica, que bueno, publicou este caso dos japoneses que descubriron a causa destes tumores, destes cancros en nenos tan pequenos de cancro de pulmón, cancro que se contagia da nai o fillo, algo que un pode pensar, unha leucemia, se a nai ten leucemia, sí, pero estamos falando de algo moito máis complexo de comprender, ¿no? Que o cancro de cérvix, de colo de útero nas mulleres, que poda, pois, cando pasa, de feito é moi curioso, porque cando os nenos nacían por cesárea non se contagiaban. Claro, porque realmente o contagio pasaba cando o neno pasaba a través do canal do parto. Que vos parece? ¿No? Interesante, ¿no? Non sei como de frecuentes son, pero non sei como de frecuentes son, pero son frecuentes, sí. Estamos ahora empezando a comprender un pouco como de frecuentes son. Vos se conta que isto se descubriu en o ano pasado, ¿no? Entón, a gran pregunta, e con isto xa remato, porque xa non hai máis presentación. A gran pregunta é, canto nos queda por saber dos cancros transmisibles, ¿no? Dos cancros contagiosos? Algo que a xente miraba con recelo e con tal, ¿no? Isto que solamente ocurre en berberechos, o que ocurre en demos de Tasmania, que lle importa, ¿no? Pois son moi importantes. O demo de Tasmania, unha especie endémica, está a punto de desaparecer por culpa deste cancro, que actúa como un parásito que se transmite. É un problema ecolóxico de primeiro orden. E como podedes ver, ademais, é un problema de saúde relevante. Isto é moi pouco frecuente, bueno, hasta que te toca. Cando te toca, entón xa non é frecuente, ¿no? Daste conta, ¿no? Bueno, entón a gran pregunta é, cantos máis casos destes hai que non coñezamos? Cantos casos hai, por exemplo, en África, donde as condiciones, ou en Asia, donde hai condiciones de insalubridade, xa non sei como se casos, eso, pues, de pouca
de pouca saúde, ¿no? Ou de pouco control e tal, sobre todo que temos moi poucos análisis. Estamos comenzando a descubrir isto porque houve un boom da investigación xenómica, ¿no? Da secuenciación xenómica nos últimos 10 anos, e agora estáse aplicando para comprender este tipo de tumores que ata agora pasaban desapercibidos porque o acceso á secuenciación xenómica, a secuenciación no material xenético era algo pois difícil, complicado, pero que agora podese facer con moita facilidade de forma moi barata. Entón, a miña predicción é que daqui os próximos 10 anos vamos a descubrir moitos máis casos como este de cancros que se están transmitindo na poboación e que ata agora non o sabemos, e seguramente exista unha pandemia, non digo aquí, pero que pode incluso ocurrir que exista unha pandemia dun tumor, dun tipo de cancro que se este transmitindo como un parásito e nos non o sepamos. Seguramente isto poda ocurrir. Bueno, pois con isto remato, espero que vos gustara. Obviamente, calquera pregunta que teñades, pois encantado de contestar. Moi ben. Bueno, moitas grazas pola sorprendente, eu creo que pode dicirse así, sorprendente exposición de Xosé Tubío. Agora ábrese unha quenda de preguntas. Levanten a man, iremos pouco a pouco e encerrar. Eu diría que preguntéis sin miedo, porque y seguramente que hay preguntas que no voy a poder responder, porque A ver, son dos preguntas muy elementales que a lo mejor resultan hasta absurdas. Vamos a ver, entonces, este contagio puede ocurrir de un animal a una persona. Esa es una. Y la otra, al principio has dicho en el tema de prevención, has nombrado algunas cosas de cómo se puede intentar saber con tiempo si vas a tener o no vas a tener un cáncer. Pero no has dicho cuál sería la forma de verlo en el cáncer de pulmón. Si es que la hay. Vale. Gracias. Pois, a ver, con respecto á primeira pregunta, eu presentemos un caso no que había transmisión, este caso do cestodo, ¿no? Pero a pregunta seguramente máis básica que todo o mundo me fai, de feito, seguramente está por aí pululando, podes transmitir dun berberecho o cancro? Eso é a gran pregunta. A ver, a verdade é que as barreiras, digamos, interespecie son moi difíciles de superar, quer decir, que se pueda superar esa barreira entre dúas especies diferentes, ¿no? Que se pueda transmitir que esa célula tumoral poda, digamos, traspasar todas esas barreiras, é complicado. Pero ya de hoxe, ainda que me gustaría decir para a tranquilidade de todo o mundo, e sobre todo para as conserveiras, que isto non é así. O único que vos podo dicir é que é moi difícil que isto ocorra, pero eu non vos podo dicir con total seguridade que isto non poda ocorrer. Non o sei, ¿no? Non o sei. Pareceme complicado porque, bueno, que unha célula tumoral, a ver, porque o caso que vos comentei do cestodo é un animal que se estaba parasitando internamente a ese individuo, a esa persoa. No caso dun berberecho que ti comes, no. Bueno, a resposta é non o sei. Non podo dicir nin que sí nin que non, pero o máis probable é que a resposta sexa non, que non se poda transmitir. Pero non o sei, e non me atrevo tampouco a decirlo, ¿no? Pero eso, con total tranquilidade, que a xente siga tomando mesillóns e todo, que non hai problema, ¿no? E segunda pregunta é o tema do cancro de pulmón. Eu penso que, para, digamos, a prevención, non? O cancro de prevención non, porque a prevención sería evitar o tabaco e tal, pero o tema do diagnóstico temprano, ¿no? A ver, eu vos decía que o que temos que ter é, sobre todo, temos que ter esperanza nas novas tecnoloxías. A pesar de que non existe, ou ao menos non coñezo, máis alá de que te fagas unha radiografía, algo que me parece unha barbaridade, porque para que te vas a radiar, ¿no? Para ver se tes eses cancros ou non. Bueno,
Ainda que hai xente en Estados Unidos que paga para que lle fagan un TAC todos os anos, que se meta a radiación solar de un ano entero, os 10 anos, non sei cantos, no? O seu corpo, que non sei que será peor, se o remedio da enfermidade. Pero bueno, o que temos é que ter confianza nas novas técnicas que están desenvolvendo. Hai unha técnica que se chama biopsia líquida, que é algo que está ponendo moi de valor agora, que aínda se está desenvolvendo, pero que é unha esperanza para o futuro, que basicamente consiste en que a ti te toman unha mostra de sangue e hoxe en día hai unhas técnicas para poder estudar os xenomas, as células do noso corpo morren, e cando morren, que pasa? A onde van? O sangue. E do sangue despois, as células despanse, van para o sangue, cando chegan o sangue, pois eso despois botámoslo fora pola orina ou polas heces ou por mesesa, non? Orina. Entonces, o que se está facendo é esta técnica, esta biopsia líquida, o que permite cunha mostra de sangue ver se hai restos desas células tumorais que morren e que pasan o sangue, que obviamente están en moi pouquiña concentración con respecto ao sangue total, non? Pero hoxe en día hai técnicas que permiten incluso detectar cantidades minúsculas de material genético de células tumorales circundantes, que se chaman, ou células tumorales que morren e que pasan o torrente sanguíneo. Entón, eso está se desenvolvendo, xa existe, pero na actualidade está se empregando como unha técnica para facer o seguimento de pacientes oncolóxicos, o cal non descarta que nun futuro razonable se poda empregar para ir máis aló e poder aplicar a xente normal da rúa e tal, e facer un seguimento e poder, se pode detectar dunha forma, ¿no? Intentar detectar dunha forma prematura pois calquer posible cancro que poda haber. E penso que ese é un do futuro destas tecnologías, ¿no? Estas técnicas de biopsia líquida seguramente se podan aplicar por aí. Pero bueno, está todo moi en pañales ainda, ¿no? Pues desgraciadamente hoxe para cancro de pulmón, ata onde sei que non son médico, son biólogo, pois non coñezo que esa é unha técnica que te permita, mas alá que te irradies, entón sí, claro, non podes verlo, non? Sí, a verdade é que nos puxeches un pouco os pelos de punta, sobre todo polo tema da inxesta dos berberechos, mexilóns, etcétera, que era a pregunta que che quería facer, non? En todo caso, xa respostaches en parte, o consumo do berberecho ou do mexilón, sobre todo do berberecho a ameixa, que se fai en moitas ocasións sin cocelo, sin alguna tal, pode ter algún peligro de transmisión. Segundo punto, se pode detectar se ese berberecho ou esa ameixa ten sustancias cancerígenas transmisibles. Gracias. Pero, teño moi mala memoria, tens que perdonar, moi mala memoria. Con respecto á primeira pregunta, perdón, a primeira pregunta era... A cocción. Vale, a ver, obviamente, cocción e todo eso, sí, estas células inmediatamente en canto as coces, no, antiguamente, ou incluso agora, o que se facía era na mesma praia, ti comías, e faise coas ostras tamén, non, penso, pero, a ver, aquí a cuestión é que eu penso que tes máis probabilidade de morrer dunha infección por calquer parásito que poda haber aí, ¿no? Ou incluso unha toxina, que porque realmente podas poner un cancro. Eu realmente vexo totalmente improbable, eu vou a seguir comendo berberechos, ou ter que ir como Fraga a playa a comer berberechos ao final, ¿sabes? Para demostrar que non se transmite. E a segunda cuestión era se hai alguna forma, sí, o sea, nós dentro deste proxecto que desenvolvimos, intentamos, o sea, detectamos as fasas genéticas, o sea, caracterizamos genéticamente estes tumores e desenvolvimos técnicas para poderlo detectar. E hoxe en día somos capaces no laboratorio, con unha proba genética moi fácil, detectalo. Intentamos vender esta tecnoloxía a Europa, presentando un proxecto para o cal xa tiñamos incluso alguna empresa interesada nesto, ¿no? Porque pensábamos que se podía aplicar incluso pues bueno, pues cando se moven grandes cantidades de berberecho ou de calquer outro bivalvo que se moven, pues moitas veces se moven desde Holanda para Galicia, porque se rematou, oye, ti estás importando animais ou exportando animais que primeiro
potencialmente pode ser un problema para a saúde, sí, pero sobre todo o que é un problema é ecolóxico, porque tú que non podes facer, estás metendo un parásito destas características nunha praia ou nunha zona que está libre dela, non? É un problema ecolóxico importante. Bueno, non financiaron o proxecto, por tanto non podemos desenvolvelo, pero nosa idea era esa, era facer isto que te estás dicindo, decir que se poderan empregar probas genéticas, sobre todo para diagnóstico veterinario ou en plan de control, digamos, de parásitos e tal, ¿no? Un pouco máis de interés ecolóxico, e que se pudera facer a gran escala, e que se instaurara como unha proba obrigada, porque a Unión Europea ten a responsabilidade e a obrigación, que obriga, de facer ese tipo de probas ante calquer posible parásito que se poda transmitir e que poda ser unha amenaza ecolóxica, como é o caso. Pero non nos financiaron e, por lo tanto, eso quedou sin facer e seguramente non o fagamos, pero temos as técnicas desenvolvidas para poderlo facer. É dicir, que se quixéramos, poderíamos, unha proba genética moi doada, detectar ese cancro pois nun kilo de mexillóns ou nun kilo de berberechos, o que fora. Moitas gracias, José. Hola. Pola interesante charla. Simplemente unha cuestión para aclarar un pouco a historia da posible contaminación do tránsito de unha célula de un tumor de berberecho a humanos, ¿no? Hai que ter en conta que se non respiramos berberechos, se os comemos, todo o trato digestivo é unha gran barrera que impide que a célula tumoral chegue viva aos epitelios absortivos do intestino, ¿no? E pois a outra faceta é a resposta inmunitaria. Inda que houbera a posibilidade que traspasara os epitelios digestivos, o sistema inmunitario debe de reconocer, pola histocompatibilidade, a presencia de un parásito e eliminalo. Se un non está inmunosuprimido, pois non tería estaría capacitado para defenderse perfectamente dunha ingestión de unha célula tumoral deste tipo, ¿no? Moitas gracias, repito, pola túa charla. Moi ilustrativa e moi amena, ¿no? Bueno, teño que dicir que ese aquí é un nivel moi alto. Teño que dicir tamén que a lo menos hai 3 profesores meus aquí hoxe que foron profesores da carreira. A persoa que acaba de facer a pregunta é un dos meus profesores máis ilustres, o que le teño moito respeto e moito cariño, porque foi un dos meus profesores que tuve na carreira, non? O profesor de bioquímica. Bueno, pois tes razón. Efectivamente, hai que traspasar esas dúas barreiras, ¿no? Que son moi relevantes, ¿no? O tema da resposta inmunolóxica, bueno, é un tema que cando o sistema inmune está comprometido, como vos decía, pois ven por tratamentos inmunodepresivos ou ven por la presenza de, bueno, dun virus como pode ser o virus do SIDA ou que sexa, ¿no? Que teñen este efecto e que, digamos, de alguna maneira reduce a eficacia da resposta autoinmune. Pois é unha cosa que me preocupa menos, porque realmente é algo que sabimos, ¿no? Hai exemplos de que realmente pode pasar, ¿no? Que un cancro pode traspasar esa barreira, ¿no? O sistema inmunolóxico, ¿no? Por moi inteligente que sexa ese sistema e por moi preparado que este. Está inmunodeprimido, obviamente, as defensas están baixas, ¿no? Sí que me parece máis complicado, ¿no? Toda esa barreira de pues, sistema digestivo que ten que atravesar, ¿no? Pareceme complicado, ¿no? Esos digestivos actuando sobre unhas células. Bueno, non sei realmente facer fincapé un pouco no que penso que vai por aí un dicir un pouco a outro comentario, ¿no? De que realmente é moi difícil que realmente poda existir esta transmisión, ainda que a día de hoxe non podemos decir nin que sí nin que non, porque non hai nin estudos, nin hai, ¿no? Moitas veces a realidade supera a ficción, ¿no? Pero sí, o certo é que non hai motivos, digamos, serios para poderse preocupar por un tema destes. Non sabedes que algo realmente, salvando este caso que os comentaba dos nenos agora, ¿no? É algo realmente esporádico, ¿no? Moi pouco frecuente. Mira, ¿no crees que en este tema del cáncer los investigadores realmente tenéis una responsabilidad muy importante a la hora de proporcionar datos no solamente sobre esto de contagio, sino también por el hecho de dar expectativas de curación que luego son muy magnificadas por los medios de comunicación
y que levantan realmente en el público, vamos, en el público en general, unas expectativas muy relevantes, no solamente curativas, sino también incluso peligrosas, ¿no? ¿Cómo valoras tú esto como investigador y buen conocedor también de los medios en este sentido? ¿Cuál crees que debe de ser relevante el papel para que realmente, digamos, esto se controle un poquito más, ¿no? Y no se levanten ni falsas expectativas ni otras historias? Eu sinto-me un pouco culpable por iso, porque nos meus comezos nesto do estudo do cancro, porque realmente durante a miña tese doutoral eu dediqueime a estudar o mosquito da malaria. Eu entrei a traballar en cancro hai 12 anos, no 2010 en realidad, ¿no? E ao principio, pois teño que decir que eu pequei un pouco desto, porque realmente non tiña ese coñecemento sobre o cancro que realmente teño hoxe en día, ¿no? Entón sí que recoñezo que eu fui un artífice de algunhas frases que hoxe en día eu mismo lapidaría, ¿no? Cosas como que algún día veremos como el cáncer se cura con una pastilla, cosas así. Que eu non digo que isto non sexa así, probablemente algún día, pero eu non o vou a ver, ¿no? Por qué? Porque o cancro é un conjunto de enfermedades moi heterogéneas, que non é imposible curar, pero que si é moi difícil curar algúns tipos de cancro, ¿no? Gran parte da culpa de que isto ocorra, de que non se podan curar todavía, é que non estamos facendo suficiente investimento en investigación do cancro. É unha enfermedade que nos vai afectar a todos, ou podería afectarnos a todos, ou ao menos a un de cada tres dos que estamos aquí, e sin embargo, pois, non facemos suficiente presión para que se investigue. Si en un ano se conseguiu sacar unha vacina para o COVID, que nos dice que nun ano de investigación de todo o mundo implicado nisto non se poidera vencer pois algún tipo de cancro, ¿no? O que sexa, vale, porque vos decía, o cancro son moitas enfermidades, ¿no? Un conjunto de enfermidades. A COVID era unha única enfermidade, ¿no? Pero imaginemos que todo o mundo mundial por un ano se dedicase exclusivamente a vencer o cancro de colon, o cancro de... Pois seguramente se conseguiría, non o sei. Entón, bueno, isto é unha cuestión de, primeiro, de recursos, é dicir, canto máis investimento pagamos, canto máis recursos ponemos a disposición da comunidade científica, pois isto poderá ocorrer. E despois hai un claro problema de comunicación, que é doble. Por un lado, os propios investigadores, como todos os humanos, cometen errores, pero, sobre todo, o que hai é moi pouca cultura no noso país, sobre todo, que eu penso que é un problema general dos científicos, pero no noso país, hai un problema moi serio de cultura de transmisión de comunicar, ¿no? Os descubrimentos científicos, ¿no? Incluso non hai periodistas especializados na temática, ¿no? Vale, e os periodistas moitas veces o único que fan é transmitir a noticia tal e como chega do centro, sin chamar nin sequera ao investigador e preocuparse por saber un poquinho máis. Cando vos non o sabedes, pero moitas veces ocorre que pois eu fago un descubrimento e o mellor pois a noticia redacta o gabinete de prensa ou do UCC ou do que sexa, que con toda a boa intención do mundo seguramente que intentan facer o mellor que poden, pero entón falta isto, non é solamente un fallo dos científicos, que sí, pero é tamén sobre todo un fallo dos medios de comunicación. Eu que estuve nestes últimos 2 anos moi metido nesto da comunicación científica e tal, tome de conta, algo que bueno, non sería moi complicado de subsanar. A realidade é que en outros países existen auténticos profesionais da comunicación científica e o fan extraordinariamente ben, as dúas cousas, de transmitir a información científica dunha forma rigurosa e entendible por todo o mundo, ¿no? Eso é algo que falta realmente, ¿no? Nós tamén temos un exercicio de non todo o mundo vale para comunicar, ¿no? E incluso non existe esa cultura, porque compañeros meus me criticaron moitas veces, amigos, en plan, bueno, criticaron dunha maneira forte, pero por invertir facer ese investimento de tanto tempo en intentar transmitir, ¿no? E comunicar resultados do laboratorio e tal. Penso que é algo necesario, que dá visibilidade, pero que ademais
a mellor forma que penso que ten a xente de que se transmita un conocimento, a realidade do que estás facendo, é que o faces ao propio investigador que o intente facer, non? Pero bueno, estamos moi longe de iso, non? E logo hai un terceiro elemento que me a permitir, que tamén é un pouco culpabilizar a sociedade, porque a sociedade ten, o dixo moitas veces, temos memoria de peixe. Que xa ninguén se acorda da COVID, prácticamente, non? E do esforzo que supuso e dos centos de horas que invertimos moitos, por exemplo, eu estuve encerrado no laboratorio traballando e tal, como algún membro máis do meu grupo e tal, e pasamos moitas horas ese recoñecemento desaparece da noite para mañá, non? Nin tanto nin tampouco, non? Eu recordo un día que me chamou Roberto Vilar en directo na televisión porque soltara un tweet dicindo mañá vamos a soltar unha bomba, non sei que, informativa, e me chamou en directo para preguntarme, oi, es que el profesor Tubío acaba de informar por Twitter, oye, nin tanto, non somos futbolistas, ¿no? Nin tampouco, non? Quero dicir, a término medio está ben, non existe esa cultura, non existe no noso país. Se me oye, ay, sí, qué bien. Muchas gracias por la charla, muy amena y comprensible. Yo quería romper una lanza por los bivalvos porque me gustan. Y me encantó la explicación de este señor. Y añado que nosotros no somos animales, pero no filtradores. Y estos animalitos pues movilizan enormes volúmenes de agua de mar, colonizadas por células tumorales y con relativas, mucho menos que nosotros, barreras defensivas para que estas células puedan implantarse. El segundo comentario es al hilo de la utilización de nuevas tecnologías, nuevos hallazgos científicos, viva la ciencia, para uso de screening en población general. Es evidente que muchas de estas tecnologías permiten un control mucho más riguroso evolutivo de los pacientes, pero no todas las técnicas son útiles para screening poblacional, porque así como la mamografía o la detección de sangre oculta en heces o el PSA fueron técnicas que demostraron fehacientemente su utilidad, pues por ejemplo, hace ya años, 20 años, se intentó utilizar como screening una placa de tórax, mal llamada simple, en pacientes con factores de riesgo, fumadores a partir de hace que eran 40 años. La utilidad era nula, era carísimo y detectaba poco, muy poquito. De modo que yo solo lo comento porque abrir expectativas de técnicas para screening poblacional exige más elementos que investigar la técnica. Gracias. Muchas gracias. No, es muy buen comentario. Yo, que últimamente me he dedicado a hacer un seguimiento un poco de esto, lo que puedo decir es que hay dos cuestiones importantes para que estas técnicas realmente tengan esa utilidad, ¿no? Obviamente, a primera é como de eficaz esa técnica, é dicir, o que comentas, ¿no? Radiografía de tórax, o que sexa, bueno, como de eficaz esa, ¿no? O segundo é como o coste que ten, o precio que ten. Entón, mirade, eu sei que son positivo porque eu tuve a sorte de vivir a revolución tecnolóxica da xenómica aplicada ao cancro, que ao final é unha técnica poblacional, porque o cancro ao final, se queres atopar os genes que están involucrados na enfermidade, o que tens que estudar é facer un barrido brutal de doentes e tal, ¿no? Eu vivi ese momento, cando empecé no 2010, no cal secuenciar un xenoma, pois costaba varios miles de euros, secuenciar un xenoma costaba miles de euros, e eso somos capaces, aí está unha máquina que secuencia un xenoma completo nunha persoa por 10 euros. 10 euros. O proxecto xenoma humano, que se concluiu no ano 2000-2001, naquele momento secuenciar un único xenoma costou 3.000 millóns de dólares. Estamos falando de hai solamente 20 anos. 3.000 millóns de dólares.
E hoxe día podemos secuenciar un xenoma por $10. 3.000 millóns de dólares hai 20 anos. A revolución tecnológica aquí está clarísima, clarísima. Esta revolución en tecnoloxías de secuenciación do ADN, no abaratamiento dos costes, da secuenciación xenómica, xenética e tal, foi acompañada dunha revolución computacional. Este ano vais a instalar en España o primeiro ordenador cuántico. Pero toda a revolución tecnolóxica a nivel computacional que vimos durante os últimos 20 anos, todos sois conscientes dela. Acordadevos, bueno, non hai máis que mirar isto, ¿no? Acordadevos cando andábamos todos cos disquetes para que cabía un documento de Word de pouco máis. E hoxe en día, pois nun teléfono podedes levar non sei cantas películas, 500 películas, 600. Quero dicir, o que comentas é totalmente certo, totalmente de acordo en que hai tecnoloxías que foron fallidas e tal, pero realmente a evolución da ciencia é iso, é un prova de error, ¿no? E bueno, pues supoño que en algún momento algún iluminado que fuera pensaría que facer unha placa sería o máis aceitado para este tipo de segmentos, pero hoxe en día a mí non me cabe ninguna dúbida de que o futuro está na xenética. O sea, gran parte do futuro para o coñecemento para todos estes estudos poblacionais de enfermedades, ¿no? De enfermedades está na xenómica, ¿no? Porque ahora somos capaces incluso de facer estudos xenómicos con cantidades ultra baixas de material xenético, algo que era impensable. Se coñeceuse o xenoma do Neandertal, bueno, deron o premio Nobel a este colega, que non me ven agora, a Pavo, Pavo, ¿no? Que conseguiu aislar de osos que tiñan 30.000 anos, que non recordar, material genético suficiente para poder secuenciar un xenoma de un Neandertal. Hoxe en día estamos aplicando estas tecnoloxías ao estudo do ADN circulante no noso sangue para poder detectar células tumorais. Entón, eu son teño moita esperanza nisto, teño moita esperanza en como están evolucionando as tecnoloxías. A xenómica sufriu un avance brutal e agora realmente é a inmunoloxía a que está de moda e a que está pegando o salto máis importante, ¿no? Do brazo da xenómica, ¿no? Así como pois hai 50 anos pois foi moi importante todas as técnicas citolóxicas e tal, ¿no? Incluso máis a revolución toda que supuso os estudos de Ramón y Cajal hai 100 anos, pois hoxe en día a revolución que estamos vendo, que estamos constatando que estamos vivindo é a xenómica, ¿no? Sin ninguna dúbida. Ben, e agora o Ateneo, como sempre, é tradición nestas conferencias, agradecemoslle ao noso conferenciante, primeiro ter a sorte de poder compartir con el todos estes coñecementos, e agradecerlle en nome do Ateneo con este pequeno agasallo a súa presencia